O Executivo pobrense quixo contestar hoxe a chamada realizada hai uns días polo pai de Diana Quer, a través dunha rede social, na que criticaba o feito de que a súa familia non tivera a día de hoxe, 6 anos despois do macabro suceso, un lugar digno de honrar a memoria da súa filla. Un feito que non gustou no Concello entender que non son as formas de facelo, xa que as súas palabras suscitaron unha fonda polémica. Non entendemos esta polémica que se xenera, nin que, se critique nin se nos faga ver como un Concello non preocupado pola violencia de xénero cando somos todo o contrario. Tristemente sorprendidos, creemos que non nos merecemos este trato nin que a nosa vila se merece este trato. Personalmente o digo e o que sentimos porque o que aconteceu non ten nada que ver co que se está transmitindo. Sinalan ademais que dende un primeiro momento o Concello sempre se entregou coa familia de Diana, negando discriminación algunha cara a unha muller que sufra violencia de xénero, tal e como deixan entrever as palabras de Juan Carlos Quer. Nos non discriminamos a ninguna muller que sufra violencia de xénero e ni moito menos que sexa asesinada. Ao contrario, o que pretendemos é darlle o mesmo trato a todas as que tiveron unha gran repercusión mediática e as que non a tiveron. Nese pleno hai unha proposta do Partido Popular, en ningún caso se propón un monumento e nos pobra precisamente quen propón que se lle faga un monumento contra a violencia de xénero e que se dea especial atención ás mulleres que de alguna maneira, como Diana Quer, non foron asasinadas neste Concello ou que teñen relación directa como este Concello. Dende o Goberno pobrense afirman ademais de que foi a falla dunha partida orzamentaria específica e a posterior irrupción da COVID o que provocou que se pospuxera ata de agora a decisión de construir unha escultura en homenaxe ás vítimas de violencia de xénero, dando así cumprimento ao acordo plenario, pero que a idea é levala a cabo, polo que en breve se abrirá un concurso de ideas. Precisamente, foi na última reunión de Goberno, previo que salira toda esta polémica, donde en reunión de goberno, estábamos presentes todo o goberno, todos os partidos políticos, se decide que unha parte do remanente se vai a dedicar este ano a esta escultura que tiñamos aprobado no ano 19.